punto do orden do día é a toma de posición do novo concelleiro. Estamos de festa hoxe. Así que vamos a poner o protocolo. Da Xunta Electoral Central, o día 13 de diciembre, chegou a credencial de concejal do Miguel Colmenero Menéndez de Luarca, presidente da Xunta Electoral Central, despido de credencial expresiva de que ha sido designado concejal do Ayuntamiento de Fisterra, Coruña, don Luis Manuel Lins Malaco, por estar incluído na lista de candidatos presentada por el Partido Popular a las elecciones locales del 26 de mayo de 2019, en sustitución por renuncia de don Santiago de Socorro a los efectos de su presentación al Ayuntamiento de Fisterra, que la presente en Madrid el 9 de diciembre de 2022. Vale, pues... Bueno, pues entonces vamos a proceder ao xuramento, vale? Sí, mellor. Xura ou promete pola súa conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, xuro. Moi ben. A vista do anterior, don Luis Manuel adquire a plena condición de concelleiro da Corporación Municipal do Concello de Fisterra. Benvido. Sí. Bueno, siguiente punto do orden do día, a proposta de aprobación se procede do borrador da acta anterior. Se tedes alguma cousa que comentar sobre ela ou non? Vale, pues entonces se non hai ningún comentario, aprobase por unanimidade. Unha excepción de... O terceiro punto é a proposta de aprobación se procede do incremento do retributivo fixo do 2,5% das distribucións do persoal ao servicio desta corporación respecto das vixentes a 31 de 12 do 22, en virtude do establecido na Lei 31/22 do 23 de diciembre dos Orzamentos Xerais do Estado para o ano 23. Bueno, supoño, se alguén quer comentar algo, pero... É para aplicar o que viene a lei de presupuestos. Exactamente. Por unanimidade, sí, excepto aquí. No, Luis, no. Sí, Xa está. Exactamente. Proposta de aprobación se procede do incremento do importe consignado da partida orzamentaria correspondente á productividade. Eso é... Siempre todos os plegos, mientras dure esta accidentalidade. Vale, alguna Os comentarios? tenemos igual que Vale. no anterior. Proposta de aprobación se procede do expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos 1-2023. Bueno, reconocimiento extrajudicial, claro, as facturas do último mes do ano, evidentemente non se poden pagar aí, hai que pagarlas ahora, pero sempre requiren este procedimiento, entonces simplemente é eso, ¿no? Este é dos problemas que hai por facer o presupuesto tan apurado, en vez de facer un pouco máis adiantado o vencido. Bueno, Este non é ningún problema, non é ningún problema. É un trámite que hai que facer. De feito, nós incluso moitas veces fixamos unhas consultas, non? Si, que facer cas últimas facturas do ano, non? Porque non ten demasiado sentido, que porque son as últimas facturas do ano, non as podas facturar aí, sempre tens que pagar ao ano seguinte, e claro, pagarás con un reconocimiento extrajudicial, porque non hai outra solución. Normal é que se poderan pagar sin ningún tipo de reconocimiento. Total, tiñan o seu presupuesto no presupuesto anterior. Entonces,
Pero bueno, votamos entón. Hai algún voto en contra? Abstencións? A favor. Nos abstenémonos porque Ah, ten económico, pero bueno, bajar hai que pagar. Ademais non é nada extraordinario, son os típicos gastos, a maioría serán electricidade. Esas son as de electricidade, a maioría. A maioría son, sí. Proposta de ratificación se procede da aprobación do proxecto de mercado cultural e da solicitude de subvención á excelentísima Deputación Provincial. Bueno, como sabedes, cada vez que hai unha modificación, calquer tipo de convenio deste tipo ou calquer tipo de subvención da Diputación, pues, temos que aprobarlo antes en pleno para que despois o aproben eles. Non é máis que eso. Eu agora no 2018 dixera xa, non vos va dar tempo. A verdade é que aumentou muitísimo o presupuesto, pero además sobre este mercado quería facer unha serie de preguntas, non? Quen cobrou o proxecto? O arquitecto municipal? Non fixo o arquitecto municipal este proxecto encaja así ao que Vicente Ríos. O sea, canto costa o proxecto este? Pois agora mismo non sei. Pagóselle a primeira vez o primeiro proxecto e agora pagóselle non sei canto desto. Pero bueno, Facilitamos. Eso, pero eso pode saber ahora mismo. Eu creo que a primeira vez creo que foron 4.000 euros, pero non estou seguro. E esta segunda non se pode dicir. pero bueno, facilitas esa información que non ten. Quen vai dirigir a obra? Cando se adjudique? Bueno, isto está sin decidir, pero o ideal é que a dirigirá o propio arquitecto do Concello, vamos a intentar que sea ele. O técnico do Concello, que a dirija ele. Supone que non habrá problema. Non se sabe canto vai dar a Diputación ainda, non? 200. Sí, estaba xa... Eran 200. No, 200.000. Sí, son 200. Non sube nada. O resto con remanentes do... Sí, o resto vai con permanente. Son 513, 200 de Diputación, o resto Concello. Subvención que se pide son 200.000 euros, o 38 con 96. Se trata de aprobar a subvención. Sí, hai que amarrala. Porque cando se empezou cos 200 case se facía, Casi, se estamos en medio millón. Sí, Pero é con todo, Nós tamén nos pasou co pabellón, o que pasa que no pabellón o que fixemos foi refinanciar a subvención de Diputación. Entón, o que fixemos foi, bueno, solicitar máis subvención e axustarnos outra vez a 80-20, que era a partida inicial, pero aquí non. Entón, claro, como os precios subiron tanto, o presupuesto inicial o que hai agora, acordademos que o pabellón xa se licitou, o mercado xa se licitou, pasa que a licitación quedara deserta daquela porque non daba o presupuesto do proxecto para, bueno, según as empresas, claro. Entonces, esa foi a primeira revisión que se fixera por eso, pero claro, despois hubo que facer máis e agora xa últimamente con estas subidas, para non encontrarnos outra vez nesa situación, pois fixos unha última revisión para actualizar os precios, senón podíamos encontrarnos con outra licitación fallida, deserta, entón sí que xa non acabábamos nunca. Entonces, Vai quedar un pouco apretado, 198 plazas. Bueno, non, penso. vamos a votar. Vale, pois entón votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobado por unanimidade. O seguinte punto é a proposta de aprobación se procede do incremento da tarifa polo suministro de auga potable en alta.
empresa que nos suministra agua en alta, cas subidas das tarifas eléctricas, pois sufriu un incremento nos seus gastos moi grande, non? Entonces, bueno, fixo unha solicitude en realidad fixo a Mancomunidade, pero bueno, como ben sabedes, na Mancomunidade non todos temos o mesmo sistema. Nós temos un sistema e co QBC un día teñen outro, non? Nós, en principio, o que fixemos foi valorado dentro da Mancomunidade e chegamos á conclusión de que o que había que facer é pedir un informe á Diputación para saber en que medida nós deberíamos responder positivamente a esa solicitud de incremento, non? Porque, bueno, cando un colle un contrato, normalmente, bueno, tes un riesgo, unha aventura que asumes a hora de facer ese contrato con un precio que na licitación pois foi o que foi, non? Entonces, a Diputación fixo o seu informe, pediu toda a información, mandouse todo o que tiñamos e a conclusión é que efectivamente o desfase económico é tan grande porque, claro, o coste de producir energía eléctrica deles, o sea, o coste de explotación, a energía eléctrica suponlle prácticamente un 90% dos costes. Entón, claro, os efectos sobre a súa economía foron moi importantes. Entón, bueno, a Diputación calculou, fixo os seus cálculos e bueno, dictaminou que sí, efectivamente, tiñan razón e nos tiñamos a obligación de actualizar esas tarifas. Ben, é verdad que eles pedirono de maneira transitoria, é dicir, non é unha subida de tarifas constante e permanente, sino que é unha subida de tarifas mentras os precios da electricidade non se meteran en precios máis ou menos asumibles por ese riesgo de lectura que considerábamos antes, non? É verdad que agora os precios baixaron, xa non son os que eran daquela, pero claro, isto solicitouse o ano pasado. Entonces, nós o que temos que facer, temos, bueno, entre comillas, unha deuda con eles. Eses precios que eles pediron hasta hoxe, que estuveron pagando a un precio moi alto, entonces miramos a forma de pagarlle ese incremento que eles consideraron, que se informou favorablemente por Diputación. Entonces, o que fixemos foi, en vez de coller unha cantidad de cartos X, e dicir, bueno, pois aí tes, pagamos eses atrasos, que non lo foran metendo no precio, isto é, temporalmente, hasta o ano que ven. E o ano que ven, dependendo das condicións do que é a energía eléctrica, o precio de energía eléctrica, eso volvería ao seu sitio, ou non, habería que volver a valoralo, volver a estudiarlo, e volver a informarse, non? Entonces, bueno, a idea é aceptar ese precio que eles, que bueno, había un estudio económico que eles nos mandaron, donde incluso decía que ca subida que eles nos propoñen que non asumimos a totalidade do incremento de gasto que tuveron eles en exceso, non? Pero bueno, que consideraban que con eso eles poderían seguir co régimen de explotación. O riesgo de non facer isto era que eles agora teñen unha deuda co banco, claro, que les está comendo recursos e necesitan tanto a nosa aportación como a dos outros concellos para poder facer frente a iso e non facer unha suspensión de servicio, que eso era o riesgo que estábamos correndo. Eles iban a entrar, que non sei se non entrarán igual, pero bueno, en concursos de acreedores. Entonces o riesgo era que nos quedáramos sin servicio, ou por lo menos temporalmente. Sabemos perfectamente que ese tipo de servicios son servicios esenciales e non se poden deixar de prestar así polas boas. Pero claro, non podíamos tampouco chegar a ese extremo, non? Entón, bueno, visto o informe de Diputación, pois entendemos que, bueno, pois hai que asumir ese incremento de coste. Nós, en principio, vamos a asumilo nós no Concello. En principio, ahora mismo non se vai a repercutir aos usuarios, vale? Porque entendemos que como unha cousa transitoria, vamos a ver despois, se isto se mantén no tempo, pois evidentemente, probablemente hubiera que revisar as tarifas, non? Pero en principio, non é a idea ahora mismo, non? Simplemente é, bueno, pues un pouco saldar esa, entre comillas, deuda que temos ahora mismo con eles, non? Entonces, nós, evidentemente, como temos gestión
propio do servicio de auga, temos a capacidade de aprobarlo nós. Máis e Corcubión realmente teñen que aprobarlle máis cousas, porque lle levan todo. Nós é única exclusivamente o precio en alta. Eles van a ter que ver todo en conxunto. O precio en alta, eles tamén levan o cobro, entonces teñen outro tipo de gestión e facerán de outra forma. Pero bueno, nós temos que asumir a nosa parte, ¿no? Que nos toca. Bueno, temos que aprobarlo aquí, evidentemente, non é outra maneira. O problema é que eu creo que pasa de 174.000 euros, non? A 334.000, o doble. Sí. De 21 a 40. É que eles fixeron os primeiros cálculos, e máis ou menos por aí andaba, do precio do kilovatio a 0,43, estuveron pagando, claro, hasta 300. Hasta 300. Entón, claro, multiplicouse moito. A nós agora máis ou menos casi duplicanos o precio, pero sin embargo a eles multiplicouse bastante máis que por dos, non? Pero bueno, eles meteronos eso, entonces, claro, temos que asumirlo, pero non por outra cosa máis que porque temos un informe que nos di que efectivamente xurídicamente teñen razón, entonces hai que asumir a parte que nos toca. Sí, pero se a situación se mantén, supoño que non, pero se a situación se mantén, por lei estamos obligados a repercutir los recibos. Efectivamente. O que hai que facer é licitar. Ahora mesmo o que temos que facer... Os ciudadanos vais a subir o doble o recibo. Bueno, eso habría que mirar a cantidad, porque evidentemente, ahora mismo, por ejemplo, ese precio que eles nos meteron, unha de dúas, ou as cousas cambian moito, volve a subir de forma salvaje, pero tampouco habería que, o para o ano que ven, volver a ver como está a cousa, a ver se este precio que temos agora se pode manter ou non. Nunca baixa, non? Nunca baixa, me quero pasar. En principio o compromiso que se asume, vai ser a proposta deles hasta o 24, non é máis. O 24 isto acabase, porque ya despois teremos que alterarse, que negociar outra vez. Ben, é verdad que ahora mesmo que hai que facer, que xa vamos a empezar a facer, é licitar o servicio, porque é necesario licitarlo, porque ahora temos, por decirlo de alguma maneira, un contrato tanto en precario, pero tanto nós como todos, tampouco en precario. Entonces, ahora mesmo hai que facer unha licitación, a facer empregos e a facer unha licitación do que é o suministro. Entonces, a partir de aí tamén, o mellor é esta empresa, a que siga con o suministro ou é a outra. Quen sabe? Como vai seguir outra cando eles teñen un suministro de Corcubión e de CER? Pero cada un ten que facer a súa... Que é privado, que un dos problemas que toma a comunidade era precisamente de que a infraestructura, cando se fixo, que fixo a Diputación, foi para pasarle a comunidade creouse para eso, pero o régimen de explotación é completamente diferente. Claro. Con cual, se non se solucionou nos últimos 20 anos, ainda que saquemos a licitación, os que sirven a agua son eles. E, a ver, o permiso para sacar a agua Ten a mancomunidade. de Ézaro é da mancomunidade. Vale, E entonces... ele está autorizado a ese permiso. Exactamente. E non ten nada, a empresa non ten nada. E a mancomunidade como lle vai quitar? A outra empresa. A outra empresa. Licitando. Hai que licitar. A outra empresa. Sí. Pero a agua de Corcubión e de CER é da empresa. Sí, pero esa é outra historia. Las instalaciones. E a mancomunidade non ten propiedade de instalación. Pero esa é outra historia. Na red general. Esa é outra historia. Nós o que vamos a licitar é a explotación do recurso, porque realmente a concesión ten a mancomunidade, a concesión do recurso hidráulico, non? Por parte de Agua de Galicia. Entonces, nós o que temos que facer é licitar que empresa lle di a mancomunidade que quite a agua de pode ser esta, pode ser outra. E nese pliego de condicións, evidentemente, van as condicións administrativas e as condicións económicas, evidentemente. Entonces, pero iso hai que facer, porque no mismo informe de Diputación xa nos di, vale, isto é así, pero isto hai que iniciar ese proceso, senón estamos ainda en precario, eso non pode seguir así. En todo caso, tenían que os concellos de Corcubión e de CER recuperar Non Conceder necesariamente. totalmente na comunidade. Exactamente. Conceder totalmente na comunidade. que é un deles. E sí, é deles. Vamos ver, na empresa non é nada, porque a empresa se fai obras son do propietario. No, pero no que é a red de distribución de CER de Corcubión é da empresa. Non é do ayuntamiento. É
entrada da empresa. Claro, Sí, pero de como todo- todos os claro, programas pero- na comunidade. Pero de todas formas, nós eso non nos vamos a licitar, é dicir, por parte da mancomunidade non vamos a licitar eso, porque nós non temos a... bajar como na telefonía, habrá que bajar a telefónica, logo, ese paso de agua por aí, pero bueno, eso será unha cousa que hai que mirar, aí non chegamos. Sí, nós vamos ao suministro en alta, onde Sí, non, a nós non nos afecta. Unha cousa que non vai ser fácil de resolver. Nos vamos a licitar, vaise licitar o suministro en alta por parte da mancomunidade. Despois, como cada un temos un sistema diferente, cada un temos dentro do que é en baixa, a gestión en baixa, pois cada un temos que gestionar da nosa maneira. Nós, por exemplo, podemos seguir gestionando directamente desde o Concello, ou tamén, como outra empresa, tamén podemos licitar nós, pero o noso propio servicio en baixa, non en alta, como Concello. Pero iso sería outra historia. Podría facerse ou non, iso depende de nós, non temos o maior problema. Ahora, como facería C co seu servicio, máis preocupación co seu propio servicio? Bueno, é unha cuestión que eles teñen que valorar, que teñen outra... Tenían que rescatar a cousa. Aí xa é máis complicado, porque evidentemente eles teñen todo o servicio. O estudio dos costos foi tamén para Corcubión e C, porque Corcubión e C son Sí. os distribuidores. O estudio fixose en general, porque, a ver, eles fan un estudio general dos costes que a eles lle supón o que é o suministro en alta, vale? E de aí eles a nós mandanos unha proposta, pero non é a mesma proposta a nosa que a dos concellos de Corcubión e C. Corcubión e C pasan eles. É diferente, claro. Entonces, Subiron os recibos aos testiños de Corcubión e C. de momento ainda non. Ou só nos cobran a nos unha parte... De momento, eles teñen que aprobar igual que nós, nos seus propios concellos, porque independientemente de que eles o gestionan, a potestad para subir ou non baixar as tarifas non é deles, é do concello, porque é un servicio público, eles non poden subir e baixar tarifas porque queiran. Entón, claro, os concellos de Corcubión e C tamén teñen que levar a pleno as súas propias tarifas, o que pasa é que eles terán que levar as tarifas en alta e non as tarifas en baixa. Vale. Bueno, e iso é o que hai. Vale. Sí, vamos, nos vamos a propoñer que quede sobre a mesa hasta que os outros concellos, máis ou menos, incluso un acordo a mancomunidade se pode resolver eso. Non estes son un informe de... Creo que non podemos. É urgente, a cuestión é urgente porque estamos a expensas do que vos dixen antes, é dicir, podemos sufrir unha suspensión de servicio que despois podemos ir contra esa xente legalmente que non podían haber feito e tal, pero mellor se teñen a imposibilidade material e de medios para facelo, porque se económicamente se quedan sin nada, se non poden pagar sueldo, se non poden manter as instalacións porque non teñen cartos para mantelas, evidentemente as consecuencias vamos a sufrir nós, non é culpa nosa, evidentemente. Hai empresas como é. Sí, claro, hai empresas, pero as empresas, claro que hai empresas con marea, pero as empresas tens que contratalas con contrato, tens que facer unha licitación para adjudicar ese contrato e todo eso. Que eso, temos que facer igual. E ao mellor, non sei o tempo que ao mellor eles estarán con nós. Non lo sabemos, porque nós ahora mesmo xa temos que iniciar o proceso de licitación. Vamos a solicitarle á Diputación que nos preparen os pliegos, ¿vale? Para ter os pliegos ben feitos, sacar a licitación o antes posible para evitar o antes posible esta situación. E ao mellor ni siquiera o que estamos aprobando ahora chega a estar un ano en vigor ca mesma empresa. Pero claro, é urgente, é dicir, todos os ayuntamientos o van a levar en pleno, porque xa o falamos entre todos, evidentemente, a non ser que non teñan as maiorías suficientes, non sei o que pasará, pero a idea é que se aproben, pero basicamente porque é o servicio esencial que temos que manter e porque ademais temos un informe que nos di que o temos que ter, que non é
non é dicir, no, oye, podemos opinar, non? Podemos dicir, pois a mí pareceme que sí, a mí pareceme que non. Eu non me metería aí, eu collo o informe de Diputación, así o informe de Diputación me di, tes que facelo, eu entendo que deberíamos facelo, por eso creo que isto, así como outras cousas, entendo que se podería deixar encima da mesa, eu penso que isto non lo debería deixar, temos que decidir, temos que aprobarlo. Votamos a proposta de... Entonces, votamos a proposta, sí. Votos en contra? Non se conta. Espera, votamos a proposta do PP. De deixar. Deixamos sobre a mesa. Vale. Votamos primeiro a proposta do PP. Vale. Votos en contra? Abstencións e votos a favor? Vale, entonces ahora votamos a proposta de... Votos en contra da proposta? Partido Popular. E votos a favor da proposta? O resto. Resolución. Dase conta da resolución da alcaldía que van desde 2022 a 555 de 28 de novembro ata a 634 de 30 de decembro. E dase conta das do ano 23, desde o número 1 hasta o número 53 de convocatoria deste pleno. O pleno dase por enterado. Pasamos ao punto de Raúl Serreus. Si, bueno, é un pouco tamén do punto anterior. Seguimos pagando 5.000 e pico de euros a protectora de animales. Sí. Todos os meses. Sí. 9.717, 1.165, baixou en Navidad. Porque vai ser en realidad porque baixamos os gatos. Nada máis. Tanto baixamos... Porque ahora xa non falamos de gatos, agora non falamos de gatos, falamos de gatos, porque tanto baixan os gatos, ou baixa a factura, e tanto suben os gatos, sube a factura. Eso que nós ahora mismo xa estamos pagando un precio máis baixo do que tiñamos en principio. No, baixou, pero ya está precio de 10.000. Estamos pagando un precio bastante baixo. Que pasa? Ainda así, 600. Ainda así é moi excesivo. Moi lógico que la O protectora... normal é que a Xunta nos mandara cartos para bajar todo isto, traba, que nos pon unha lei en riba dos concellos que non podemos soportar e facemos números para bajar solo eso, porque realmente podría ser máis. Ahora, eu animo a quen queira coller un gatiño, un cansiño, que... Eu xa adoptei 3. Claro, a con se saca de con os fillos dali, sabes, non? Xente que conoces e tal, e acaban mandando ali e acaban collendo. Xa que vai ali e se non mola cando outro concello, non? Pero que vayan pidiendo de pista, rojo. Xa, pero xa somos unos concellos que máis adopción sacan, a mellor é porque tamén bajamos o chipeado e Sí. a esterilización, sabes, non que é un discurso para que a xente non teña que desembolsar nada, seguramente sei que por eso, pero... Bueno, están as obras do muelle do mercado, vais a facer aí? Onde está? No, aí non se pode, Vale, vale? non sei que, claro. Se estaba pensando onde deixo o coche. Non se pode. E vai sobre todo porque para falta para o puerto, o paso, non? Sí, eso ademais hai un faseado do que a obra. Ahora mismo van a empezar o que está vallado. Sí, está Eso que van a facer ahora antes, ¿no? Esa é a primeira fase. Entonces vamos a intentar que poden ter acceso á plaza para facer a maioría da plaza dentro do recinto da plazoleta do puerto e que traballen máis contra este lado. E despois que rematen a faena ali, poden entrar por este lado, porque despois teñen que vir contra aquí e facer as fases de aquí, e a última fase creo que é a de facer o anaco de Ribeiro, o anaco pequeno de Ribeiro. No, señor No Pedro. Ribeiro, ese é o último que en teoría facería. Pero bueno, aquí, por exemplo, xa vedes que faise de tal forma que o aparcamento se poda usar, pode salir no aparcamento, pero xusto cortan aí, nesa zona, para despois ser ao revés, non? Poder servirnos por a facelo aquí. O que esperamos é que o fagan o antes posible, e ben. Mientras dure a pagar de las cámaras, non? Non vai falta pagar, o que si
pode dicir non, vai dicir a empresa evidentemente que deixe de facer o listado. Que en 4 meses 30.800 euros. Pero bajar as cámaras de qué? Ah, A calle real quedará aberto, se está cerrado o porto. hai que abrir a calle, pero si non, E lo, por onde vai? Pero, joder, por arriba. Por onde queres ir? vamos a abrirla mentras estea eso traballando. Claro, que un que che veña por arriba, que teña que baixar ao pueblo, que aparca, o sea, que pasa por un medio. Como? Non se entende. Claro, mentres o sea, ten que quedar a calle real aberta, se está cerrado o porto. Sí, fai falta. Bueno, non vexo tanta complicación, pero... Sí, fai falta. Nese tempo, mentras estemos nesta... Non vexo tanta complicación, pero bueno. Non sei para que se queren poñer pola plaza, para Cerradia. ir polos portos. Cerradia, Non se sabe, ábrese. vamos a aparcar a plaza de Esmoriz e xa está. Non teño problema. Vai visitar eso, que ali están os volardos das últimas. A xente ahora tarde se preguntaba eso. A maioría Sí, da bueno, xente, se estaría aberta ahora no... É normal que se pregunte porque tamén cando temos o mercado ampliamos o tempo de apertura para que non teñamos esa interferencia e teñamos un poquinho. Ademais, tampouco é tan problemático nesta época onde, bueno, pues as terrazas que pode haber na plaza ou na calle real tampouco teñen demasiada historia, entonces tampouco é demasiado problemático telo aberto nesta época. A calle real non hai problema. O Paseo de Sardiñeiro, que? O paseo de Sardiñeiro, estuve falando con Costa xa hai tempo. Entonces, eu incluso me ofrecemos a facemos nós, porque a verdade que urge, non? Entonces, se nos deixaban, para a economía, se nos permitían, nos autorizarían a continuar un pouco aquela pequena escollera que teñen no río, facer o mismo, máis ou menos no frente, ese que está tal, hasta onde poderamos chegar. Ao final, díxome que o iban facer eles, o que pasa é que o de Costas é un pouco, teñen un pouco autonomía, teñen que juntar todo a Madrid. Entonces iban a pedir autorización a Madrid para facer, supoño que non terá maior problema que o facer a deles. Nós agora que vamos a intentar ir pouco a pouco, ir metendo a área onde o río, pola parte da lá, quitou, ir pouco a pouco, cando o mar vai acumulando area na praia, deixamos que tal, mandar a fala para ir metendo contra arriba, contra onde fixo o canal do río. Sabía que o paseo antes que xa avisamos 50 deses. Sí, certamente. Hai que estar máis pendiente dese río. O que pasa é que é curioso, onde fui esta vez, nunca se detectara arriba. Si non lle cortaba a semilla, metía a máquina, Meteuse arriba. Pero que ali debe haber 3 metros e pico de altura, esta luz. Subí muitísimo. Entón fui escarbando, e se o deixamos, chega hasta a carretera. É curioso, non traballa. No, Muy bien.